Hai xa un tempo que non xogo tanto como antes. Desde hai uns anos levo sentindo que o tempo que paso cas miñas consolas é moito menor do que antes. E xa por non falar do tempo que lle dedico cando xogo aos postgames ou a rexogar, que é, polo xeral, prácticamente nulo. O factor principal que me está a causar isto é o tempo. Iso teño claro. É evidente que xa non podo pasar días enteiros a xogar ca Nintendo DS porque xa non son eses momentos da miña vida. Agora teño unhas responsabilidades que antes non e iso quítame a oportunidade de perderme nos vastos mundos dos videoxogos. Porén, creo que existen outros factores que contribúen a esta situación que non teñen que ver comigo particularmente. E iso é o que quero expor neste vídeo. Mas, antes de entrar en materia, gustaría de anunciarvos que, a partir do lanzamento deste vídeo, teredes dispoñível en patreon.com/liliume o Patreon do canal para nos apoiar. Se vos fixades sempre poño este cando o Lilium está collido. Queda aí todo original, non é paragóxico. Na verdade, levo uns meses ca idea de darlle pulo ao canal. Sinto que é o momento de autobrijarme a facer máis cousas, mas sempre me vexo limitado. Con isto, pretendo ter un pouco máis de tempo libre para dedicarlle a Lilium e se tes interese en apoiar este canal para aumentar a calidade e a frecuencia dos vídeos, podes apoialo polo prezo dun refresco ao mes. Con isto, ademais de asegurares mínimo 2 vídeos de Lilium ao mes, terás visionado anticipado os mesmos, acceso a unha newsletter a modo de folla de ruta do proxecto e sairás mencionado no final dos vídeos. Hai tamén máis opcións de asinaturas con máis recompensas como escoller temáticas dos vídeos, tanto para persoas como para marcas ou empresas que queiran colaborar connosco. Mas, se queres saber máis desto, deixoche a ligación na descripción. Agradeceríamosche moito se nos queres apoiar nesta viaxe. Volvendo ao tema do vídeo, creo que un factor que está a afectarme é o volume de xogos. Antes, a miña consciencia videoxogabilística reducíase a eses títulos que saían nos catálogos de revistas. Vía isto e pensaba: pois quero estes 4. E ia xestionando as poucas compras que podía facer durante o ano para acabar conseguindo todos, e así repetíase anualmente. A día de hoxe o mercado está sobresaturado. Creo que non descubro nada dicindo isto. Os videoxogos creceron moito como industria. E agora non só é que sexa imposível xogar todos os AAA dunha consola, salvo que teñas moito tempo, senón que a iso tes que sumarlle todo o mercado indie que está cheo dun sinfín de propostas super orixinais que merecen ser escuitadas. O que, infelizmente, fai que algúns proxectos moi bons non acaben triunfando. Só con abrir calquer rede social en 30 minutos bombardéame conteúdos sobre 15 xogos diferentes entre free to play, indies, AAA e todo canto hai no mundo. O que me leva, seguramente, a non prestarlle a cada un a atención que merecen. Precisamente os únicos xogos que estou a comprar de saída son as IPs que levo esperando durante anos, porque estas sí que están calendarizadas na miña mente e xa espero a súa saída. Como por exemplo me pasou con Neo The World Ends With You, Inazuma Eleven Heroes Victory Road ou... non, este non. Falando da saturación do mercado, esta ten como consecuencia o seguinte problema: os xogos vellos contra os xogos novos. O feito de que durante o ano saian máis xogos dos que teño a posibilidade de xogar fai que cada ano os que saen teñan que competir cos que me quedaron pendentes, e así de forma acumulativa, formando unha bola de neve que ven anos e anos rodando. E xa non só cos xogos máis recentes, digamos, senón que a vez que me quedan xogos de entre hai 1 e 5 anos, von descubrindo sagas de hai 20 anos que me apetece probar, como me pasou este ano con Hotel Dusk ou Zero Escape, nas que na maioría teño máis facilidade para xogalos que os xogos de saída grazas ao fácil que é emulalos. E se antes comentábamos de que o mundo indie é un campo de batalla en que é difícil estar ao día con todo o que sae, onde máis ou menos si podes seguir a pista dos lanzamentos é no mundo das macroproducións, dos AAA. Non obstante, hai xa un tempo que o mundo dos videoxogos, como calquera outra arte neste sentido, na maior parte das grandes producións non hai máis que un Excel carente de alma para presentarlle ao accionariado, reducindo a marxe de liberdade que lle deixan o equipo desenvolvedor. Teño esperanza de que este aspecto mude nos vindeiros anos co éxito que tivo Expedition 33, creado por xente que marchou de Ubisoft, empresa que precisamente non atravesa os seus mellores días e corta a man creativa de artistas. E, claro, falando sobre AAA e grandes compañías, non podemos obviar o feito de que as consolas están no seu pico histórico en termos de prezos. Estamos na primeira xeración de videoxogos en que, en lugar de baixar, os prezos soben. O que lle temos que sumar normalizado que está o prezo dos xogos de 70 euros en adiante, cando agora queren levar todo o mercado digital para telo mellor controlado. Se non que esa situación tamén podes quedar, no seu defecto, cun formato físico totalmente descuidado. Xogos que son unha caixa sosa ou as keycards son exemplos de
de como está a baixar a calidade do formato físico. E, xa para terminar, toca comentarmos o que é o elefante na sala se falamos deste tema. A mudanza significativa das formas de consumo do mundo. Vamos ver, antes eras gamer, o aparello electrónico o que lle deixabas máis tempo da túa vida era a túa consola, ou no seu defecto o computador, que tamén é unha excelente plataforma de videoxogos con mercados e dinámicas moi parecidos aos que vemos nas consolas. Non obstante, nos últimos anos o smartphone arrasou con todo o que tiña por diante no mundo gaming. Con isto non quero dicir só que TikTok ou Instagram lle estean a restar tempo das nosas vidas aos xogos, que tamén, pero non vou por aí, senón que falo, por exemplo, de que a miña xeración representa só un 3% da venda de consolas, mentres que case un 95% é gamer en teléfono móvil, representando xa máis parte do mercado que o resto de plataformas combinadas. Inevitablemente o tempo que antes gastaba en xogos cunha estrutura ben montada con algo que me ensinar e que me facían sentir ben ao completalos, agora compiten con free-to-plays da Play Store, que buscan sacar até o teu último céntimo ou mostrarche unha cantidade desmesurada de anuncios. Se antes tiña 30 minutos libres, podía gastalos na maravillosa crítica ao capitalismo voraz que fai Stardew Valley. Agora, se cadra, deixo ese tempo no Clash Royale que busca que me cabree para meterlle 20 euros ao xogo porque a miña peca non está a suficiente nivel e non está evolucionada. Que, ollo, con isto non quero facer sentir mal a quen xogue en teléfono móvil, se eu tamén o fago. É unha moi boa plataforma, que ten claros beneficios como accesibilidade, mas non podemos tampouco deixarnos enjaiolar só polos xogos con prácticas predatorias. E tamén debemos apostar por xogos onde se ve o amor que deixan os estudios neles, ou sexa, os xogos de pago da Play Store para a maior parte de persoas están completamente desterrados. Oxalá, nun futuro, a comunidade de smartphone vexa con mellores ollos adquirir xogos como Stardew Valley ou Balatro que teñen a súa versión móvil. Mas estas foron só unhas pequenas cavilacións miñas para entender un pouco mellor o que me está a acontecer últimamente cos xogos. E ti? Dime, veste reflectida nas miñas palabras? Ocorrese xa algunha idea máis? Ou a túa relación cos videoxogos nunca mudou? Estaría encantado de coñecer a túa experiencia para saber de outras realidades. Así que, por favor, déixame nos comentarios e até o seguinte vídeo. Lembra que, como dixen ao principio, agora podes apoiar o proxecto en patreon.com/lilium.